na rúa. Problemas de convivencia, inseguridade, liortas e un ir e vir constante de droga fan que os veciños sexan día tras día vítimas da ocupación. E pregúntanse, ata cando se vai prolongar esta situación? Pois iso se preguntan en Vilagarcía de Arousa, Rocío, onde os veciños teñen medo, non? Si, así é, veciños fartos dunha situación insostible que describen eles porque presencian pelexas a plena luz do día e soportan roubos constantes nunha rúa que está farta xa. Estamos con Iván, moi bo día. Hola, moi buenos días. Un veciño de aquí que traballas casi porta con porta con esta casa ocupa. Que está a acontecer aquí? Pues aquí lo que está aconteciendo es que todos los días estamos recibiendo amenazas porque entran a la oficina, si no das dinero te amenazan, peleas continuas, peleas por 50 céntimos e incluso en enero hubo un incendio porque le debían 2 euros uno de las personas que vive dentro a otra y plantó fuego por esos 2 euros. ¿Pero qué está acontecendo aquí en esta rúa, Iván? Pues trapicheos continuos, amenazas, gritos, peleas, etcétera, etcétera, etcétera. Gracias, Iván. Unha situación que os veciños como Ramona describen xa, Ramona, moi bo día, de insostible. É insostible. Exige ano tras ano, danos solucións, dixeron que a finales de 2024 íbase solucionar porque estaba no xuzgado, pero seguimos a mediados do 2025 e seguimos exactamente o mismo. Aquí non se move nada. Vemos que entran, sale xente cada vez distinta e este tema sigue, eu non sei, non lle vexo fin, a verdad. Como vivir aquí, Ramona? Pois é desagradable, por esta zona non se pode pasar. Si pasas por diante desa casa, só o olor que hai, xa terían que vir a mirar a alguén, porque é insoportable o olor que hai aí. E que vivan aí unhas persoas en un estado, non entendo como lle consinten eso, non entendo. Unha situación complicada de levar, Iván, sobre todo porque a vos entraron a roubar en máis dunha ocasión. Sí, 3 veces, foron 3 veces, Que vos levaron? Nos levaron ordenadores, nos levaron un ordenador, un portátil, xa digo, sobre todo con moita información dentro desos ordenadores. Claro que ao final é unha situación complicada de levar, hai medo? Sí, sí que hai medo, sí. Nos sentimos inseguros. Tanto por parte dos traballadores como por parte dos veciños, entendo? Hombre, claro, os veciños estamos cansados, o que pasa é que non se sabe que temos que facer xa para que fagan algo. A donde hai que ir? Non entendemos. Non entendemos que pasen ano tras ano, levamos desde antes da pandemia, desde esa denunciando a situación, e non hai forma, entendes? Pois moitas grazas por atendernos, Ramona, grazas, Iván. Compañeiros, xa vedes que esta situación que están a vivir aquí os veciños e comerciantes de Vilagarcía. Grazas, Rocío. Carla, que é a situación que contamos cada vez que hai un caso deste tipo, non? Bueno, pois todo o que irradia esta problemática para os veciños, non? Claro, porque damos por feito, como ben decía esta veciña, que as denuncias están aí, é dicir, os casos están nos xulgados, pero non se avanza. A legislación que temos é a que temos, é dicir, o problema está aí. Temos unha legislación que protexe a ocupación, claramente, en desfavorecemento dos propietarios dos benes inmuebles. Entón, é moi difícil, é moi complicado, é moi difícil cando se trata de botar a alguén á rúa, cando se trata de, bueno, vulnerabilidade, conceptos que son ás veces moi subjetivos, moi subjetivos, casos sociais, etcétera, etcétera. Pero máis que protexer a ocupación, que fai é dificultar que a desocupación, efectivamente, porque non hai todavía as ferramentas adecuadas tamén para as nosas forzas de seguridade do Estado. As ferramentas estaban, o que pasa é que se cambiaron. Isto é un problema que leva moitos anos, xa máis de 6 anos en riba da mesa. A finais do ano pasado, ano 2024, pois hubo ese incendio, e a Xustiza, a inicios deste ano 2025, deu a razón aos propietarios. En fin, parece que se iniciou o proceso para desocupar esta vivenda, pero unha vez máis vemos que a Xustiza, en algúns casos, vai lenta. En este caso, vai lenta tamén. Está ese aspecto, e logo, María, estamos vendo imaxes desas rúas onde proliferan eses narcopisos, ese punto de venda de drogas, que agora, bueno, pues, o novo xeito, non? No que se consumen xa extintas esas macro supermercados da droga que había hai tantos anos e que son un verdadeiro, pois, problemón
se che montan unha carón da tua casa, non? Que horror que che toque de veciños unha casa ocupa destas, o sea, que vas facer? Pero que aquí peleas todos os días, xa está máis que denunciado. Ás 5 da mañán, esta pasada noite, con cuchilladas, tiraban a porta abaixo, foi chamar o marido para axudarlle, despois pelea, sangre. Eu teño entendido que se hai unha violencia, a policía podía desalojar. O sea, se hai Pero moitas veces violencia... é dentro da propia casa, non? Pero cando se ve que as peleas... A ver, eu creo que é un problema moi complexo, primeiro polo que apuntou Carla, non? Por un asunto de legislación, e logo por o que moitas veces falamos aquí, é dicir, eu creo que as forzas de seguridade son perfectamente conscientes cando hai un problema de narcopisos nunha rúa en calquera cidade, aquí falamos de Vigo, da Coruña, non? Pero que é un asunto moi complexo de abordar, é dicir... Sí, é complexo. En algún caso, no meu barrio, aquí en Santiago de Compostela, hai moitas propiedades das que descoñecemos, que os propietarios tampouco poñen remedio, porque teñen pois ali unha propiedade da que non se poden facer cargo, pero eles non viven ali. Entón, o problema é para os veciños. E logo que o problema da droga é un problema social, é dicir, o que dicía antes, extintos esos grandes supermercados da droga que estaban antes nas aforas da cidade e que agora, Hugo, temos o consumo e venda de drogas nas cidades, nos barrios. Exacto, e que ademais este problema está agrado pola drogodependencia. E cada vez se consume máis droga. E xente máis xoven tamén, é dicir, que isto, eu creo que é hora xa de pensar en poñerlle algún tipo de remedio, de alguna forma que sexa, pero que neste caso concreto, na Casa dos Ocupas en Os Duráns, que ademais é un foco de drogodependencia. O sea, ademais da ocupación, o principal problema que ten esa casa é que é un foco principal de drogodependencia onde hai narcotráfico. Esa é a realidade, non? E que logo, pois, xera leas, seguridade, eses problemas e medo, non? Que describen os veciños. Bueno, pois